O pleno do luns en Chantada comezou co recoñecemento extraxudicial de crédito para distintos grupos de facturas. Un trámite obrigado para afrontar os pagos, segundo o alcalde Manuel Varela, que non é tan sinxelo e ben visto por parte de todos os grupos da oposición como aos socialistas, que se pronunciaron en contra deste proceder, tal como lles trasladaremos nos vindeiros días. O rexedor explicou así estes puntos, aprobados polo goberno local, coa ausencia de 2 sedis e grazas á abstención dos populares. Son facturas que unhas non tiñan cobertura presupuestaria eh, no presuposto do 2016, que rematou, lóxicamente, o 31 de diciembre, e outras que estaban preparadas para ser pagadas a primeiros de xaneiro, sin ter que ir a recoñecemento, pero, pois, pois, un defecto niste caso, un fallo de equipos informáticos, pulsas tecla e entraron 10 ou 12 faturas e quedaron outras 40 ou 50 fora a partir de aí do 31 de diciembre todas aquelas facturas que eh, queden fora do presuposto teñen que ser eh, reconhecidas no, no presuposto prorrogado neste caso do ano seguinte non? Isto ocorre con certa frecuencia. Ocurría moito antes, ahora non, porque ahora que se está a facer todos os meses e nas distintas comisións de goberno aprobando faturas e que se está pagando con un período medio de pago que está en torno aos 14-15 días. Non? O sea, que por eses pequeniños fallos ou cousas que suelen ocurrir, pasou nos sexo. E está claro, o que está claro é unha cousa quedaron sin pagar cando a liquidez do Concello está pues, probablemente en torno aos 2 millóns de euros. Non? No, no primeiro eran facturas que efectivamente se fixaron por obras urxentes e inaplazables, pois pues, imagínate algún muro que che cae que tes que levantalo e non tiña consignación presupuestaria e que xa a partida desas incidencias estaba uh, agotada, pois pues pasa para o exercicio seguinte, cando non teñes posibilidades de eh, facer un incremento de tesorería para ese tipo de circunstancia, pasa para pa o ejercicio siguiente. E as outras que estaban dentro do ejercicio siguiente e con consignación presupuestaria, por ese fallo, insisto, informático, non puideron non ser aboadas e, e aprobanse ahora para ser pagadas. Claro.